Boas noites. Gran treboada a que caeu na tarde-noite de onte que provocou anegacións e cortes de luz en boa parte da provincia e tamén aquí na cidade. Da provincia, unha das zonas máis afectadas foi a Terra Chá, en concreto Castro Riberas de Lea, que registrou choivas de 24 litros por metro cadrado. Foi así o lugar onde máis choveu, seguido de Abadín. En ambas as dúas zonas tamén caeron importantes saraibadas acompañadas de aparello eléctrico. De feito, caeron máis de 8.500 raios. Na cidade, os bombeiros tiveron que achicar auga na Campiña, na antiga nave de Sanal, e noutros puntos como na Avenida da Coruña ou na Praza de Bretaña. A Policía Nacional detivo a un home como suposto autor de varios roubos en vehículos que estaban estacionados na calzada das Gándaras. Os axentes detivérono cando se dispoñía a actuar noutra zona da cidade, concretamente na Piringalla. A policía tamén o vencella a outros roubos en coches ubicados na calzada da Ponte, porque no momento da detención levaba en riba varios CDs supostamente sustraídos nesa zona. O ladrón, ademais dos roubos, causou importantes danos nos coches ao forzar as pechaduras. En clave municipal, o voceiro do Goberno local, Miguel Fernández, dixo hoxe que en todo relacionado coa adxudicación das casetas do polvo se seguiron criterios técnicos sobre as propostas lanzadas pola oposición despois de que o Goberno local lle retirara a adxudicación ao empresario de Meira, Javier Irimia. Dixo que facer iso sería incurrir nun agravio comparativo coas demais concesionarias. A ver, as decisións que se tomaron foi en base aos informes técnicos dos servizos correspondientes, non? Entón, falábase da solvencia técnica. Bueno, aí tamén se atendeu os criterios dos nosos técnicos correspondientes e facíano na línea da normativa europea de facilitar a competencia, non? Para que todas as empresas poidan ter as posibilidades de acceder a eso. Hai un error de concepto que é que a adxudicación das casetas e caldeiros é unha autorización de dominio público, non é unha adxudicación dun contrato, non? Por tanto, non parece que non ten moito sentido establecer estes dous ámbitos, non? E tampouco teria sentido modificar as bases cando é para un tempo concreto e definido, porque, entre outras cousas, suporía un agravio comparativo cas outras empresas que foron autorizadas e que abonaron as tasas correspondentes en prazo. Por tanto, seguíronse criterios técnicos, non se ve viable que se modifique os pregos por esa razón que digo, e, seguiremos o procedimento administrativo como calquera outro caso. Aquí o que ocorreu que esta empresa non depositou a fianza en prazo establecido, que era o 31 de abril. A partir de aí retíraselle o dereito de explotación, incautas as garantías, ese 5% que decimos, 4.600 e pico euros, e iníciase un novo expediente de autorización de ocupación de dominio público. Non é a primeira vez, ten ocorrido máis veces, estamos en prazo e sigue o procedimento administrativo habitual, como en todos os casos similares. E unha vez máis, hoxe, como cada mércores, os funcionarios contrarios á relación de postos de traballo na que traballa o Goberno local volveron a manifestarse diante do consistorio na rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno. Miguel Fernández dixo que respetan o dereito dos traballadores a manifestarse e que o documento segue a súa tramitación. Está na tramitación que dixemos, e as manifestacións, en el exercicio da liberdade de todo o mundo, está moi ben que a xente se manifieste, a xente opine, a xente... Hai unhas a favor da RPT acordada e outras que son máis críticas, e en todo caso seguiremos a tramitación con eses informes dos servicios correspondientes de personal e de intervención. A intervención, como xa comunicamos, había pedido informes a maiores para ter todos os datos e para emitir ese informe preceptivo,
e en función deso se tomará a decisión correspondente. A ver, desde o servicio personal se trasladou ao servicio de intervención, como é perceptivo, e ese pediu novos informes, se está tramitando con novos informes para facer o informe definitivo para poder tomar a decisión despois en definitiva en relación á RPT que lembro consensuada, acordada e aprobada na mesa de contratación, o documento que se presentou. Doutra banda, hoxe os populares pediron un informe sobre os riscos de que o Concello puidera ter que rematar asumindo aos traballadores da hora. O vicevoceiro do Partido Popular, Antonio Ameijide, quere saber que posibilidades hai de que o Concello se vexa afectado finalmente polo xuízo que enfrenta aos traballadores coa concesionaria Doal. Levamos casi 2 anos dende a improvisación e dende a inconsciencia política que levou a alcaldesa de Lugo a suspender o sistema ahora sen ningún tipo de alternativa, sen ningún tipo de estudio, e casi 2 anos despois seguimos sufrindo as consecuencias con problemas no estacionamento na nosa cidade, as consecuencias para o comercio da nosa cidade que tamén sigue notando os perxuicios desta decisión sen ningún tipo de alternativa, e outra serie de consecuencias, pero que ademais, por outro lado, non só están as consecuencias na mobilidade, sino as consecuencias legais ou económicas que pode ter para o noso Concello. Fai uns días houve un xuicio nos xulgados lucenses no que os traballadores denunciaban a concesionaria por unha serie de causas e, dende o Partido Popular, temos as nosas dúbidas de que ese xuicio poida incluso afectar ese xuicio e algún que falta, incluso será algún ahora no mes de junio, como pode afectar para o propio Concello, tanto económicamente como incluso a posibilidade de ter que asumir algún dos traballadores na propia plantilla municipal. Por tanto, queremos que se nos aclare deste xeito por parte da asesoría xurídica ou por parte do organismo que sea pertinente. Pero que ademais, por outro lado, seguimos sin entender por que non se fai dunha vez por todas a liquidación do contrato, que a día de hoxe sigue sin estar preparada. Seguimos sin saber que parte dese material é noso e que parte non é noso. Seguimos sin saber se os parquímetros pertenecen ao Concello de Lugo ou non pertenecen ao Concello de Lugo. Según as declaracións dos propios concelleiros socialistas, non pertenecen ao Concello de Lugo. E entonces tampouco entendemos porque nestes 2 anos non se cobrou ocupación de vía pública por eses parquímetros que siguen instalados na nosa cidade, porque a calquera empresa lle houberan cobrado esa ocupación de vía pública, que falamos en torno a 8.000 euros, que é certo que non é unha cantidade desmesurada de diñeiro, pero que sí é un xesto de cara a ver que non se está seguindo colaborando ou que non se sigue, pois, por así decirlo, permitindo todo a esta empresa. Dende o Partido Popular témolo moi claro, a alcaldesa ten que reconocer a situación de minoría na que está instalada e ten que cumprir os acordos plenarios, e o acordo plenario é moi claro, e a proposta do Partido Popular vai nesa liña. Queremos un sistema de rotación gratuito, xestionado directamente dentro do Concello, para que facilite dunha vez por todas o aparcamento na nosa cidade, para que facilite a mobilidade de todos os lucenses e para que facilite a chegada aos comercios e aos negocios na nosa cidade. Lugo aspira a converterse na primeira cidade galega por un comercio xusto. Así o anunciou esta mañá a alcaldesa Lara Méndez, que tamén explicou que este distintivo o outorga a Organización Internacional por un Comercio Xusto e que en España só o posúen 11 cidades. Para entre todos conseguir que Lugo sexa a primeira cidade galega en ter este distintivo. Hai 11 en toda España, hai 1.000 a nivel mundial e Lugo ten a capacidade de ser esa primeira cidade galega en conseguir esta candidatura, ser cidade de comercio xusto. Por eso, como decía ao principio, o que pretendemos é facer este chamamento desde o Concello, en especial destas concellerías, estamos facendo este chamamento á cidadanía, á comunidade educativa, ao tecido empresarial lucense, para conseguir, como decía, este distintivo que ademais reforza tanto o carácter social como solidario que ten o Concello de Lugo e que ademais dotaría dun novo selo de identidade que suporía un retorno social, en primeiro eido, evidentemente que é o máis importante, pero tamén un retorno económico que non é menor e axuda ao desenvolvemento dunha cidade a través desa vis social. O primeiro requisito que xa temos dende 2014 é ter un grupo de traballo feito por voluntarios
para loitar por esta campaña. Ese grupo de traballo que organizaría e levaría a cabo a loita pola titularidade é Lugo Xusta. Despois, o patrocinio do Concello, das institucións. Temos varios establecementos de hostelería adheridos, temos varios centros educativos tamén adheridos, porque facemos talleres de sensibilización nas escolas. E hai varias empresas que fan prácticas de comercio xusto e prácticas xustas cos traballadores. Entón xa temos moito conseguido, quédanos moi pouquiño, confiamos en que en breve poidamos presumir de ter esa titularidade de cidade polo comercio xusto, pero xa non por colgar unha medalla, sino porque é un símbolo de unha cidadanía exemplar e unhas institucións exemplares e un comportamento exemplar, que apostar polas prácticas de comercio xusto e consumo responsable. Non nos podemos olvidar de que apostar pola dignidade, apostar polas condicións dignas de traballo, polo comercio local e autónomo tamén. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nos minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Ou si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Os xogadores do Club Deportivo Lugo creen que o partido desta fin de semana ante o Murcia será difícil porque neste tramo final todos os equipos se xogan algo. Por iso, ademais, agardan máis apoio ca nunca por parte da afección. Ahora ya queda el tramo de liga, digamos, más interesante, para unos mejor que para otros, y yo creo que todos nos estamos jugando algo, tanto el UCAM Murcia para salir de abajo y nosotros pues para seguir ultimando esas últimas opciones que tenemos de poder meternos. Bueno, como te digo, que aquí con nuestra gente pues sabe mejor, necesitamos el apoyo de toda la gente, sobre todo este domingo, que para nosotros es una final, y bueno, con su apoyo todo es más fácil. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, deica mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.